As máscaras e os traxes xa están preparados para a fin de semana de Entroido, unha festa na que pequenos e maiores desfrutan, mais son os novos os encargados de continuar as tradicións, e iso saben os organizadores. Se non traballamos cos nosos cativos, cos pequeniños, de pouco nos sirve traballar a nós, porque iso morre no camiño. Sin embargo, se involucramos a unha serie de xeracións que veñen detrás de nós, e ese futuro temolo garantizado. O Entroido Ribeirao xa está a piques de rematar, máis aínda quedan dúas citas. Quédanos o domingo de Entroido, día grande, e quédanos o martes de Entroido, día especial. Martes de Entroido, choro do pucho, despedido de Entroido, e sobre todo martes, desde que fai uns anos que utilizamos os nosos cativos. Unha celebración que xa forma parte do patrimonio cultural da provincia, que se quere protexer e conservar dende a Diputación de Lugo, ao igual que outras citas. É moi importante esta actividade, polo que representa de seu no ámbito cultural, pola oportunidade na que se ten convertido e que debemos estimular no eido do turismo, e queremos axudalos. E para axudalos facemos un investimento pois moi importante, un investimento de en torno aos 6.000 euros. O Concello de Monforte tamén conta cun programa repleto de actividades. Con os 4 elementos fundamentales do Entroido de Monforte: Xoves de Compadres, Xoves de Comadres, desfile do martes de Carnaval e ao mércores o enterro da sardiña. Espero que nos visite moita xente e espero que disfruten. Así que... Actos que tamén se levan a cabo no Concello de Lugo, que suma alrededor de 7.000 euros en premio. Unha parte ese pregón, o venres, arrancamos con él, o sábado temos o concurso de disfraces infantil e logo o martes de Entroido, que é o concurso de adultos. O Entroido é, sen dúbida, unha das celebracións máis arraigadas en Galicia e faino sempre con humor. Os veciños e veciñas que finalmente son os que en Entroido se atreven a desenmascararnos para detrás dunha máscara expresar quizáis o máis primitivo, o máis propio da nosa especie ou da nosa condición. Moitas actividades para elixir e desfrutar da fin de semana.